A promoción da Festa do Pulpo este ano pois iníciase esta fin de semana e serán 3 semanas de actividade sin parar, máis de 40 actividades na programación, unha programación pois que sempre intentamos que sexa variada, tanto pois no público, pois tanto no infantil como no adulto, como tamén un pouquiño pensando na música tradicional, no rock, no jazz, ata música cubana vai haber, tamén canto coral, tamén vai haber teatro, estamos agora mesmo, por exemplo, tamén co Festival de Títeres e tamén hai unha programación específica para os máis cativos como un público preferente tamén na Festa do Pulpo. Tamén quero aproveitar para recordar que o día 28 de xullo se poñen á venta as entradas para o recinto oficial, aquelas persoas que queran terán que vir ao Concello a planta baixa á dereita a recollela a partir do sábado, do día 28, perdón, ás 9 da mañá. Empezamos este fin de semana, como ben sabedes, coa terceira edición da Mostra de Viños, que, como ben sabedes, fais aquí nunha carpa con 9 adegas, 8 do Ribeiro e unha, como novedade este ano, que temos de Portugal. Tamén vai haber moita animación musical de Feitizo de Pau, o venres 24, que a inauguración faremos ás 8 da tarde, e despois o sábado xa a partir das 12 da mañán hasta as 15 horas, co grupo de música tradicional tamén do Carballiño. Despois pola tarde será de 8 a 11, perdón, a 11:30, e o domingo tamén o mesmo horario con animación do grupo de música tradicional do Irixo, con un concerto da banda de gaitas tamén do Irixo. Tamén dicir que o sábado temos un concerto de Celtia Irevire. Bueno, pois eso é o que vai animar o tema dos viños que vamos ter este fin de... Quero lle agradecer, por suposto, a colaboración tamén da Concellería de Comercio, Diana, que se presta tamén a colaborar neste evento, como así as outras concellerías que dunha maneira ou doutra pois tamén todos traballamos. Despois xa temos o sábado tamén 25, ás 8:30, pois o Festival de Amaneras. A semana seguinte temos a Semana Grande para pequenos, que serán actividades do 27 ao 30, con o día 27 na Praza de Veracruz teremos agua, festa da agua, festa da espuma, contacontos, xincana infantil e festa Holi, para acabar o día 30 precisamente aquí na Plaza Maior. A festa Holi, como ben recordades, é aquel Holi pulpo que se facía, pero, bueno, en este caso é para xuventude, para nenos. Logo, da Semana Grande para nenos, temos o miércoles 29, ás 8:30, na Praza Maior, Traculimos. Como ben sabedes, pois, en este caso, pois, é un grupo que xa veu o ano pasado, un grupo de Barge, un grupo post-rock importante. Teremos o xoves 30 a animación de lectura, tralará, contos, obxectos e música. Música de feira, por suposto, no grupo folk Polo Can Bailocán. Polo Pan Bailocán. Concerto festival Ollea de Burning, o día 31, que, como ben sabedes, pois tamén é un acordo que se acordou ca Diputación de Ourense e que foi un dos concertos que diron a Carballiño. Aquí vai haber propostas culinarias diseñadas pola Asociación Cociña Ourense, aparte do que é o concerto. Bueno, o 31 temos unha novedad, que, bueno, do Día de Migración vamos facer uns concertos con diversos tributos. O Día de Migración, diversos tributos, como ben dixe, Carlos Bau, tributo a Hombres G e al Canto del Loco. Vai ser ás 20:30, aquí na Plaza Maior. Despois xa, lo mejor del último, tributo de Manolo García e último da fila, ás 11 da noite. Eso vai ser o sábado 31. Perdón, o sábado 1. Aquí quero agradecer a colaboración da Xunta de Galicia, do Departamento de Migración. O domingo, día 2, grupo Hechizo de Mora, Nizán. De Nora. Homenaxe da Festa do Pulpo, como ben sabedes, sempre é dedicado a unha persona que no seu momento daremos o nome.
Concerto o lunes 3, concertos de amigos de acordeón de Celanova. O martes, como ben sabedes, 4, un dos actos máis importantes que é a tapa máis grande do mundo, que tamén estará animado por DJ Tibo e Serandeiros. Teremos unha pantalla grande e, bueno, pois intentemos que volvamos a seguir batendo récord gracias ás nosas pulpeiras e pulpeiros. O mércoles 5, actuación da banda de gaitas Os 4 Ventos. Isto vai ser na Praza Maior, e é unha escenificación teatral preciosa. Animamos a todo o mundo que o vexan, porque escenificamos o que era unha feira antigua, con curas, con Guardia Civil, bueno, é unha escenificación digna de ver. Animación musical, o xoves, día 6, animación musical La Changaranga, perdón, polas rúas da vila. Cine, Lugar do Setembro, de Carlos Montes. Vámonos ter tamén na Praza Maior, perdón, na Veracruz. Concerto de Settori Nabori. Isto vai ser, é unha novedad, é un son de Cuba. É tamén un toque á emigración, é bueno, algo distinto. Vai ser aquí na Praza Maior e vai ser un concerto tamén bonito. Despois, xa como ben sabedes, o sábado xa temos a Festa das Camisetas, que estará todo el animado como sempre. Estamos intentando facer desfile, a ver se nos colle dentro das posibilidades. Bueno, hoxe sábado tamén vos quero dicir que vamos a ter aquí ás 11 da mañá, 11:30 da mañá, vamos a ter unha recepción das autoridades que veñen en este caso, que veñen de Lanzarote, que veñen de Mogán, que veñen de Alilló, que veñen de Andalucía e, como non, de 90 Padovana. Vamos ter aquí un acto de recibimiento a toda esa xente que, como ben vedes, a Festa do Pulpo cada ano crece a nivel nacional e internacional. E o propio día da Festa do Pulpo, bueno, o domingo día 9, teremos as charangas Castro Vello, Doutor Anchoa, Os Serandeiros, polas calles do pobo, a mañán. Música tradicional, Feitizo de Pau, 4 Ventos, Feixoada, no Parque Municipal. Espectáculo infantil, Ovire Vai, Polo e Poder da Música. Concerto de voces de Maianas, concerto de Patagullos. Isto é todo no Parque Municipal, xa a partir das 12 da mañá hasta as 6 da tarde. E finalizaremos con Ardentía. Habrá pasarrúas de Feixoada, eventos da terra e unha queimada no propio donde se come, no propio recinto. E logo, a Festa da Xuventude. E iso é prácticamente todo. E a Orquesta Chanel para cerrar a Festa do Pulpo.